Hoxe quero cantar baixo un ceo distinto, onde respire ben, onde me sinta ben, e non penso calar, guíame o meu instinto. Quero sentirme ben, quero sentirme ben, quero sentirme ben, quero sentirme ben, só quero sentirme ben, ou non penso volver. Queren verme fuxir, darme por vencida, non veño a contentar, mais non penso calar. Palabras xoras son para persoas tan necias, non queren oír, que non saben oír, que non queren oír, non nos queren oír. Rompe o silencio que moito por facer, e eu sigo loitando, alzando o meu berro, e el que quede sen voz non cesa o meu empeño, mais ás veces canso, afunden os meus versos, de que serve falar cando ninguén dá credo, pero sigo en pé, me deixo vencer. Porta do ceo gris e do conflito absurdo dos que non queren comer, nin deixan comer, e fan que custe respirar neste ambiente envelenado. Abre esa fiestra e quero ver o mar, e quero respirar, e quero respirar un aire limpo que renove o meu ser. Todos os meus pasos sinalan co dedo, sen nada que perder, tampouco nada temo. Faga o que faga, todo se cuestiona, e eu sigo a camiñar, pois xa veño de volta. Basta de mentir, basta de mentir, basta de mentir, que non vos queda ben.
Boas tardes a todos e a todas. É para min un placer darvos a benvida nesta gala e entrega dos segundos premios Boas Prácticas en Igualdade. Como sabedes, a igualdade é un obxectivo prioritario para nós. Queremos construir un mundo no que as mulleres e os homes teñan as mesmas oportunidades sen confrontacións e contando coa complicidade de toda a cidadanía. A mellor proba é o que hoxe estamos a facer aquí, nun acto que demostra como traballamos e como facemos as cousas, xuntándonos para recoñecer o labor que levades a cabo desde as entidades da provincia para construir un mundo moito mellor e máis xusto. Quero dar os parabéns ás entidades que se postularon a estes premios, especialmente ás 11 gañadoras. Sabede que algo que nos fai sentir orgullosas e orgullosos sodes todos vós. Así que moitas gracias pola vosa resposta a esta iniciativa. Para nós é un indicativo de que estamos actuando e facendo as cousas como se debe facer ben. Remato xa, porque os protagonistas hoxe sodes vós. Soamente me gustaría nomear as entidades que imos premiar hoxe. Sociedade Cooperativa Galega A Morada Nosa, Fundación Érguete Integración, Asociación Cibio Cultural Siria, Asociación Teatro Compañía Caracol, Traviesas Hockey Club, Asociación Libélulas Pontevedra, CPI Rosalía de Castro, CPI Plurilingüe do Mallo. Tamén, como non, felicitar as asociacións e darlle as distincións honoríficas a seguintes centros: Centro Penitenciario da Lama, Concello de Silleda e Concello de Marín. Parabéns. Compráceme ver e sentir que xente como vos demostran que estamos en boas mans. Moitísimas gracias por asistir. Polo seu proxecto, pegou visibilidade con orientación laboral, apoio psicolóxico, dende a dignidade e a igualdade. Premio Accesi a Fundación Érguete. Recolle
Bueno, pois seguimos agora co primeiro premio. A Morada é máis ca un espazo físico, é unha casa colectiva onde caben todas as mulleres. Un proxecto que fai dos coidados unha forma de militancia, da cultura unha ferramenta de empoderamento e do humor un aliado para resistir e florecer xuntas. Primeiro premio, a Morada Nosa da Sociedade Cooperativa Galega. As súas fundadoras Ana Martínez, Pedra Alcaraz e Majo Galloso recollen este premio, unha peza creada ad hoc pola artista viguesa Rosa García da serie Novas Verbas que fan fogar, porque efectivamente as palabras tamén construen igualdade. Parabéns. Moitísimas grazas. Estamos emocionadas. Grazas á Deputación de Pontevedra, en especial a Paula Bouzós, o Servizo de Igualdade e Benestar, que sodes moi guais. A Cooperativa Morada camiña cara aos 4 anos de andadura. En este percorrido, o programa Rosmonas é unha das iniciativas máis exitosas que dá todo sentido aos obxectivos que nos marcamos ao comenzar. Que as mulleres, especialmente as coidadoras, tiveran un espazo onde compartir as súas vivencias, desfogar sen sentirse xulgadas, disfrutar dun momento para elas e tecer os vínculos que fan posible soster a vida. Este proxecto, do que xa levamos varias edicións, iniciouse para responder a unha necesidade concreta da asociación APAM, para atender as mulleres coidadoras de persoas con grandes necesidades de apoio e dímonos conta das posibilidades que tiña este programa para aplicarse a outras realidades de mulleres, dado o seu poder transformador. Non só se trata de coidar as coidadoras, senón de evidenciar e revelar o esencial que é que toda a sociedade entenda que os coidados son a columna vertebral dun mundo xusto e realmente sostible e con futuro. Como decimos nunha canción que fixo unha das Rosmonas, Rosmar é resistir. Moitísimas grazas. É o turno agora dos premios a mellor iniciativa cultural e en igualdade. E para entregar o seguinte premio, convido a que suba aquí ao escenario a Ricardo Martínez, deputado de Novas Tecnoloxías e Contratación. Por seres corais, un proxecto que une poesía escrita por mulleres galegas e música coral, dando voz ás mulleres maiores e derrubando prexuizos de idade e de xénero. Unha experiencia artística e social que demostra que cando as mulleres cantan xuntas, cambian o mundo. Premio Accessit á Asociación Teatro Compañía Caracol de Cambados. Recolleu o premio Matías da Porta, que é o xerente da compañía. Gracias, Matías. Chamamos agora de novo a Paula Bouzós, que vai a facer entrega, por favor, do seguinte premio. Por Mulleres en Acción, o proxecto pioneiro que leva 25 anos facendo do teatro un acto político de igualdade. Desde Cangas, esta iniciativa fixo historia, programando con paridade, poñendo mulleres á fronte da creación, da técnica, da comunicación e convertendo a cultura nun espello xusto
e diverso. Primeiro premio a mellor iniciativa cultural en igualdade para a Asociación Cívico-Cultural Xiria. Recolleu o premio María Armesto, a directora da Mostra Internacional de Teatro Cómico e Festivo de Cangas. Pois moitas grazas á Diputación de Pontevedra e á súa área de igualdade por impulsar este premio. Moitísimas gracias por recoñecer o labor de Mulleres en Acción ao longo destes 25 anos. Emociónanos especialmente un premio ás boas prácticas en igualdade. Todo un convite a seguir traballando de xeito transversal pola igualdade de xénero e contra as violencias machistas no teatro, na cultura e en calquera das artes. E na sociedade, por suposto. Pero Mulleres en Acción non existiría sen o labor de mulleres que impulsaron este proxecto comigo, que foron Pepa Barreiro, Paula Tenorio, Che Mariño e Casilda Alfaro. Un proxecto que naceu moito antes de que existisen, de que se promulgasen as actuais leis de igualdade, tanto as autonómicas como as estatais. Ou seja, que somos pioneiras a nivel galego, europeo e estatal en aplicar a paridade á programación teatral e á organización interna da Mostra Internacional de Teatro Cómico e Festivo de Cangas. Queremos compartir este premio con todas as mulleres que pasaron por Mulleres en Acción e que xenerosamente nos enriqueceron co seu saber. Feministas da talla de María Xosé Queizán, Marcela Lagarde, Aurora Marco, Mabel Lozano, Amelia Tiganos, María Xosé Silvar Sés, Tertulia Feminista Les Comadres, Tan Xugueiras, Asociación de Mulleres Cineastas, CIMA, Mercedes Peón, Chis Oliveira, María Ruido, Observatorio da Mariña pola Igualdade, Asunción Bernardes Rodal, Margarita Ledo ou as xa desaparecidas Dorotea Bárcena e Antía Cal. Son moitísimas máis, pero estas foron premiadas por Mulleres en Acción. Remato lembrándoles a este auditorio que as mulleres non somos, é unha confusión que acontece ás veces, non somos un grupo discriminado máis, as mulleres somos a metade da humanidade. Moitas grazas. Pasamos agora ao deporte cos premios a mellor iniciativa deportiva en igualdade. E convido a Rafa Domínguez, o vicepresidente da Diputación, a que suba aquí. Gracias. Accessit por facer do remo unha metáfora da forza, saúde e esperanza. Mulleres que superaron o cancro de mama e que, a bordo dun mesmo barco, dunha mesma piragua, reman xuntas cara a igualdade e cara a vida. Accessit, a Asociación Libélulas BCS Pontevedra. Gracias. Boas tardes. Simplemente quero decir que somos un grupo de mulleres que hemos pasado por un cáncer ou que estamos pasando por él. Queremos aproveitar este momento para dar as gracias por este premio que nos motiva e nos impulsa a seguir paleando no río Lérez. Calquer muller que este pasando ou que pasara un cancro, que por favor veña xunto nosa e que disfrute deste deporte con nós. Gracias. Moitas gracias, enhoraboa, por este recoñecemento tan merecido. Para entregar o seguinte premio, Luísa, por favor, a nosa vicepresidenta. E seguimos. Co seu proxecto, Elas tamén xogan, o Traviesas Hockey Club puxo nome e voz a centos de nenas que soñan co deporte sen límites. Un movimento que rompe estereotipos, crea referentes e demostra que as mulleres tamén xogan, tamén gañan e tamén lideran. Primeiro premio a mellor iniciativa deportiva en igualdade para Traviesas Hockey Club. Recolle...
Recolle o premio Marta González, presidenta do clube. Unhas palabras, Marta? Buenas tardes, en primer lugar, y muchísimas gracias por el premio. Para el Traviesas es un orgullo recibir este premio. En el 2019 comenzamos con este programa y nuestra idea era que las niñas, sobre todo, tuvieran un espacio en un deporte mayoritariamente masculino. Creo que lo estamos consiguiendo. Ha cambiado por completo el club y queremos crear un espacio para ellas también donde crean que pueden liderar, como en el caso de la persona que ha proclamado este proyecto y que lo ha llevado a cabo, ha sido Marina, que es nuestra coordinadora deportiva, que hoy no puede estar aquí. Y ella no solo es la coordinadora deportiva de un club con 200 y pica fichas, de las que la mayoría son masculinas, hay un 42% de niñas, sino que aparte es entrenadora a nivel nacional de un equipo de hockey Liga Bronce, y la verdad es un orgullo que una chica, que es la única que hay, creo que en toda España, que lidere un equipo así, que bueno, lleve el nombre del club y que consigamos que cada vez pues, todo sea más normal y más equitativo para todos. Vale, muchas gracias. Noraboa, parabéns. A verdade é que é abrumador ver o crecemento exponencial do número de fichas de nenas no hockey, así que noraboa unha vez máis. Vamos a seguir agora cos premios a mellor iniciativa educativa en igualdade. Vou a chamar a Paula Bouzós de novo ao escenario para entregar estes premios, por favor, deputada. E imos alá co Accessit por 12 meses, 12 experiencias pola igualdade. Un proxecto que encheu un curso escolar de pequenos xestos, reflexións e xogos compartidos, demostrando que a igualdade se aprende vivíndoa mes a mes e día a día. Premio Accessit ao CIP plurilingüe do Maio. Recollen o premio a súa directora, Paula García, e a xefa de estudios, Vanessa Costa. E imos agora co primeiro premio por Mulleres que deixan pegada, un proxecto que converteu a Escola de Carril nun espazo de igualdade viva e contaxiosa. As súas nenas e nenos descubriron que as heroínas tamén viven na súa contorna, na panadería, na plaza, na perruquería, e que a igualdade é unha maneira de estar no mundo. O primeiro premio, a mellor iniciativa educativa en igualdade, é para o CIP plurilingüe Rosalía de Castro de Carril en Vilagarcía de Arousa. Boas tardes a todas e a todos. Como directora do CIP plurilingüe Rosalía de Castro, quero, en primeiro lugar, expresar o noso máis sinceiro agradecemento polo recoñecemento do proxecto Mulleres que deixan pegada. Este proxecto permitiu-nos visibilizar referentes femininas da nosa contorna e continuar avanzando como comunidade educativa comprometida coa igualdade real. Por desgraza, sabemos que o machismo segue presente na sociedade. Moitas veces este é invisible, o que o fai máis difícil de detectar, e maniféstase en pequenos xestos, actitudes e formas de relación que pasan desapercibidas. Vivimos nunha sociedade cambiante, na que é necesario manter unha mirada crítica e seguir traballando de maneira consciente para avanzar cara a unha convivencia máis igualitaria. Proxectos como este axúdannos a minimizar, na medida do posible, estas desigualdades dentro do noso propio contexto, o colexio.
Este premio e estes 3.000 euros supoñen unha axuda fundamental para nós. Somos un colexio pequeno, de casi 280 alumnos, nunha realidade rural moi concreta. Está situado en Carril, pero pertence ao Concello de Vilagarcía. E moitas veces atopámonos nesta terra de ninguén. Cando solicitamos axudas, din que pertencemos a un concello grande, pero na práctica Carril é un pobo pequeno, con necesidades e recursos ben distintos. Por iso, este apoio non só nos beneficia, senón que nos fai sentir escoitadas e recoñecidas. Este orzamento danos alento para seguir traballando con ilusión nos vindeiros cursos, especialmente no noso proxecto de patios, para convertelo nun espazo máis inclusivo, igualitario e respetuoso coa diversidade de xogo e de identidades. Grazas de corazón por ver o valor do que facemos. Este premio é unha motivación, pero tamén unha responsabilidade. A responsabilidade de seguir abrindo camiños para que as nenas e nenos medren libres, conscientes e capaces de construir unha sociedade máis xusta. Moitas gracias. Sen dúbida, a educación é o primeiro lugar onde se sementa a igualdade. Así que, despois de coñecer proxectos que educan para cambiar o mundo, deixamos agora que a música volva a ser a nosa mestra. MJ Pérez, coa súa forza, é unha das voces máis persoais e comprometidas na música galega actual, así que vamos a escoitar o fío do que pende. Non quero nada de ti, eu non che pido nada, mais o fío do que pendo é o silencio que nos ata. O fío do que pendo é o silencio que nos ata. E non che penso contar, nin dicir media palabra, porque ás veces no silencio é como mellor se fala. Ás veces no silencio é como mellor se fala. O fío do que pendo é o silencio que nos ata. Corre, corre, fuxe daqui, escapa, que non sei que faz aquí, se non perdiches nada. Corre, corre, fuxe daqui, escapa, de non ser polos temores, sobrarían as palabras. De non ser polos temores, sobrarían as palabras. Non quero pensar en ti, eu non che debo nada, pero canto máis me afasto, máis recordo a tua mirada. Canto máis me afasto, máis recordo a tua mirada. E non quero continuar rodeada de fantasmas, máis escoito o meu silencio, esquece as miñas palabras. Escoito o meu silencio, esquece as miñas palabras. O fío do que pendo é o silencio que nos ata. Corre, corre,
Jota, continuamos agora coa parte final deste acto, un momento moi especial no que queremos poñer o foco en 3 entidades que dende ámbitos diferentes son exemplo de compromiso real coa igualdade. Son as mencións honoríficas, un recoñecemento ao traballo constante, silencioso e inspirador que axuda a cambiar miradas. Todas estas entidades recibirán, ademais do diploma, unha obra creada especialmente para estes premios pola ilustradora Alba Troiteiro, unha peza única que representa os malabares que facemos cada día as mulleres para superar obstáculos, para manter o equilibrio e para seguir avanzando cara a unha igualdade de oportunidades real e efectiva. E para facer entrega destas distincións, pido que me acompañe aquí no escenario o presidente da Diputación de Pontevedra, Luís López. Xa chegou isto para que lle desquitamos. E a primeira distinción honorífica é para o Centro Penitenciario de Alhama polo seu programa de radio Ellas Improvisan, un programa creado e conducido por mulleres privadas de liberdade, un espazo de palabra e de esperanza que demostra que tamén entre muros se pode sementar futuro. Recollo o premio Teresa Delgado, directora do centro. Presidente, vicepresidentes, diputadas, diputados, buenas tardes a todas y a todos. Recibir esta mención honorífica es para el Centro Penitenciario de Alhama mucho más que un reconocimiento. Es dar voz al colectivo de mujeres privadas de libertad. El programa radiofónico Ellas Improvisa nace como una forma de expresarse, de contar historias, en definitiva, de que la mujer en prisión también sea escuchada, llegando incluso en ocasiones a traspasar los muros. Este reconocimiento es para ellas, pero también para quienes hacen posible este proyecto. Educador, psicóloga, jurista, vuestro compromiso y vuestra ilusión marcan la diferencia. Presidente, gracias por colaborar con la institución penitenciaria en la construcción de espacios para las segundas oportunidades. Buenas tardes. Noraboa, Teresa e a todo o personal do Centro Penitenciario da Alhama. Vamos co seguinte. O Concello de Marín leva anos facendo da igualdade unha política transversal e viva. É un exemplo de servizo público comprometido que educa, acompaña e transforma. É por iso que polo seu labor en prol da igualdade de xénero recibe tamén unha distinción honorífica o Concello de Marín. Recolle María Ramallo, alcaldesa de Marín. Bueno, moi boa tarde a todos e a todas, presidente, compañeiros de Corporación Provincial, alcaldes, alcaldesas. Boas tardes a todos, pero sobre todo aos de Marín, ao equipo que me acompaña do CIN de Marín, de Servizos Sociais e os meus compañeiros e compañeiras. Compañeiras todas, somos todas compañeiras, e o meu compañeiro de Marín que vino aquí, sen dúbida, para recoller este premio. Cando nos propoñeron acceder e acadar un obxectivo, non hai nada mellor que centrar o tiro desde todos os ámbitos posibles. Estes premios creo que son un exemplo perfecto disto. Acadar unha igualdade real entre homes e mulleres na nosa sociedade debe traballarse de forma transversal.
Todos e todas xuntas debemos formar parte desa cultura, desa educación que pasou por aquí, dese deporte, dese movimento asociativo e, por suposto, tamén estamos as administracións. Os concellos somos a administración máis cercana, pero esa liña directa que temos e que temos a oportunidade de tela nos diferencia e tamén nos conecta con esa problemática máis íntima e máis persoal. E iso dase sobre todo en departamentos públicos como o Centro de Información da Muller. O CIN de Marín leva desde o ano 2004 sendo un espacio seguro, un espacio acolledor, no que se pode, no que previr, no que se pode detectar, no que se pode tratar, no que se pode loitar contra esta lacra social. Sempre con proximidade ás mulleres e sempre tecendo unha rede que acompaña, asesora e sen dúbida sostén. Pero máis alá do propio traballo diario do CIN, ábrese a sociedade día a día impulsando actividades de concienciación social coas que conseguir, sen dúbida, que algún día os CINs non sexan necesarios. Utópica a miña advertencia, pero enténdese que se é unha utopía, pero estou segura de que no camiño que trazamos debemos e temos que poder conseguilo. O CIN fai un traballo que precisa hoxe a sociedade. Con cada campaña, polo día 8 de marzo, agora teremos o 25 de novembro, tamén con actividades pensadas para a mocidade, para escolares donde debemos centrar ese tiro, pero sobre todo coa creación tamén moitas veces de material didáctico sobre a igualdade. Como dicía ao principio, enfocarse nunha mesma diana desde todos os frentes axuda, sen dúbida, a non fallar. Eu creo que imos na boa dirección e cada vez máis o traballo dos que traballades alí e hoxe me acompañades. Este premio, sen dúbida, é voso, como o caso do CIN. Certo é que hai discursos machistas que parecen estar calando de novo entre a nosa mocidade e debemos poñer ese impacto aí. Dos estudios sobre o tema así non lo din. Pero nese sentido, aquí estamos todos. Como dicen moitas veces, o que poda facer algo, que o faga, porque precisamos de todos. En este sentido, o mundo online ten moito peso. En Marín quixemos poñer moito o foco neste tema, nesta campaña do 25 de novembro, nesas novas violencias, neses discursos reaccionarios que aparecen tras as pantallas, onde de novo as mulleres somos as que perdemos, onde de novo estamos encaixadas e, sobre todo, atrapadas. Así que, mans á obra, fronte a ese reto que se suma a todos os que nos rodean, a loita contra esa violencia machista, sigamos impulsando máis boas prácticas como o premio que recoñemos hoxe. Máis campañas, máis concienciación, máis visibilidade e unha aposta, e termino, unha aposta sen fisuras. Teño o presidente colgado aí con ese cuadro, a ver se el tamén fai malabarismo. Grazas á Diputación de Pontevedra por este premio. E si quero personalizalo no Servicio de Igualdade desta Diputación e, como é de Marín, na súa xefa de servicio, Lucía Muradas. Pero tamén o personal do CIN que hoxe me acompaña polo seu traballo, pola súa implicación, porque para nós é un orgullo. Nada máis e moitas gracias. Parabéns ao Concello de Marín tamén. E da costa imos agora cara ao interior, máis concretamente á comarca do Deza, polo seu proxecto transversal As Bolboretas, que abordou unha gran variedade de contidos e formas para sensibilizar e formar a cidadanía de Silleda na loita pola igualdade e a violencia de xénero. A última distinción honorífica desta noite é para o Concello de Silleda. Recolle a alcaldesa Paula Fernández. Bueno, parabéns a todos os premiados, tamén as mencións honoríficas. Vou entender aquí as novas tecnologías que se me quedaron apagadas. Bueno, para min é
E para os que me coñecedes especialmente, sabedes que para min é moi especial estar hoxe aquí recollendo este premio por as bolboretas. Como decía a presentadora, un proxecto integral de todas as nosas políticas de igualdade que quixeron convertir o 8M en 365Ms. Este proxecto naceu en Silleda cunha idea sinxela pero radical. Queríamos facer que as mortes por violencia machista deixasen de ser unhas cifras en estadísticas e que a xente as reconocera de outro xeito diferente. Quixemos que toda a nosa sociedade, e especialmente a xente máis moza, mirase de fronte a esa realidade, que lles pusese voz, que lles pusese rostro, que lles pusese tamén emoción, que convertira cada número nunha historia e cada nome nun compromiso. E desa toma de conciencia tamén naceron outras dúas iniciativas moi bonitas, que son os puntos violetas e as bibliotecas feministas que temos nos nosos centros educativos. Esas bibliotecas son semente de rebeldía e de pensamento crítico. O Concello culminou estas actividades todas cunha performance maravillosa diante da Casa do Concello e mentras sonaban polos altofalantes municipais as voces das asasinadas, unha grabación que fixeron os nenos e as nenas dos centros educativos cos nomes e as idades das asasinadas pola violencia machista dende que hai rexistros, a veciñanza, que tivemos un montón de xente ali traballando con nós, escribía os seus nomes en bolboretas de papel nunha clara homenaxe ás hermanas Mirabal. E así va subindo por un sistema de roldanas a fachada. 1285 bolboretas, 1285 nombres, 1285 idades e 1285 historias rotas. Aquel día, Silleda dixo algo máis, moito máis claro. Acabouse de decir que é unha máis. Agora é unha menos entre nós. Dende Silleda tamén abrimos este ano unha ventana ao mundo, cas irmás Mirabal. As abrimos tamén cas mulleres de Kabul, con Giselle Pelicot. Traballamos esas figuras con nosa xente para lembrar que a loita pola igualdade é global, pero que se construe no local, que se construe no asociacionismo, nas vosas tarefas, nos vosos días e días, en cada vila, en cada aula, en cada corpo que di abondou xa. Pero tamén nos miramos a nós mesmas, recoñecendo cada mes a unha das nosas. Esas heroínas, non sei que a asociación tiña antes ese premio, que nos dan, que nos fan millores como sociedade. As invisibles de Silleda, nós as fixemos visibles. Isto porque lle pitou antes a alcaldesa de Marín, senón estaría dicindo que me están cortando a chamada, Pero remato xa. Este traballo tivo moitísimas horas por detrás, paseniñas, silenciosas, pero intensas. Así que quero agradecer en primeiro lugar o equipo de igualdade do Concello de Silleda e moi especialmente, a Concellera de Igualdade, Ángela Troitiño, que me acompaña hoxe aquí, para que vos pido un aplauso para ela, porque traballa que non sabedes como. A verdade é que tivemos moita sorte de atoparnos na vida porque fixemos un tándem creativo desos que empurran, que arriscan e que non teñen medo de probar cousas novas, Ángela. Sobre todo cando se trata de falar de feminismo dun xeito vivo e incómodo para o machismo. Gracias, presidente, moitísimas gracias por este recoñecemento. Eu termino xa, de verdade, non sei se pesa moito, pero dame un minuto máis, porque me quedan dúas cousas importantes, porque non sería xusta se non lle dira tamén as gracias aos servicios de igualdade e aos servicios de comunicación desta casa, as que tiven o privilexio de traballar durante casi 8 anos. Con vos aprendín que as políticas de igualdade poden ser rigurosas, pero tamén ao mesmo tempo profundamente creativas, emocionantes e rompedoras. Foron moitos os actos, non vexo por aí a Rebeca, onde sea, aí está, foron moitos os actos organizados xuntas que nos fixeron crecer e entender, Lucía, entender que a mensaxe feminista tamén se construe coa imaxe, ca palabra e ca posta en escena. E tampouco podo deixar de mencionar que foi nesta casa onde aprendín que a igualdade se defende coa valentía da palabra en calquera lugar, en cualquier sitio, e por eso mismo hoxe, aquí neste escenario, con permiso de todas vos, quero dicilo alto claro, non imos a recuar, non imos a calar, non imos a asumir ningún paso atrás, somos mulleres, somos libres e querémonos vivas. Gracias.
Parabéns e grazas a todas e a todos os premiados por demostrarnos que a igualdade é unha tarefa compartida, un camiño colectivo feito de moitas voces que se construe con pasos firmes e con vontade de cambio. Cedo a palabra ao presidente Luís López. Deputada de Benestar, Paula Bouzós, compañeiros do Goberno provincial, alcaldesas, alcaldes, concelleiros, concelleiras, entidades e persoas recoñecidas nesta segunda edición destos premios e os membros das entidades que traballan cada día en prol da igualdade, traballadores da casa, especial os servicios de igualdade, veciños, veciñas, medios de comunicación. Moi boa tarde a todos e benvidos sexades á casa de todos e todas as pontevedresas. E seguramente coincidiremos en que o camiño cara a unha provincia en igualdade é unha viaxe de moitos pasos. Pois ben, hoxe damos un máis. Un paso cara a esa igualdade real entre homes e mulleres. Un paso cara a unha provincia onde a violencia contra a muller é cero. É un paso cara a unha sociedade sen estereotipos, teitos ou límites. E a pregunta que poderíamos facernos, por tanto, podría ser: é este un paso grande ou pequeno? Distintas opinións. A miña, eu considero que un gran paso, porque miro a pluralidade deste público e reflite algo que considero crucial. Imos xuntos. Nesa viaxe imos todos xuntos. E aquí neste salón de plenos do Pazo Provincial, onde se debaten e se encontran todas as visións sobre a realidade da provincia, dámonos hoxe cita un conxunto de persoas que estamos convencidas que para erradicar a violencia pois é un traballo de todos. Somos individuos que non comprendemos cal pode ser a causa que xustifique calquera tipo de discriminación por cuestións de xénero ou orientación sexual. Sen embargo, mentras existan pensamentos, condutas, actitudes discriminatorias, encontros para recoñecer as que traballan por pechar as fendas que aínda asisten, galardóns que premian a persoas e entidades con iniciativa e que non miran cara a outro lado ante as injustizas, e meses destinados por completo á loita contra a violencia de xénero e a desigualdade, seguirán sendo, por desgracia, tan necesarios e tan útiles. Mentras haxa unha sola vítima de violencia de xénero, non habrá nada que celebrar. Non habrá nada que celebrar. Si moito que lembrar, comenzando polas que non están, moito que conmemorar e moito que premiar para que en todas as facetas da sociedade se vexa que a igualdade é un camiño abrigado, xusto e posible. Ya hai un ano entregamos os primeiros premios Boas Prácticas en Igualdade, coa pretensión de ensalzar e poñer no foco a ese extraordinario traballo de persoas e entidades de toda a provincia que son un espello, son unha fonte de inspiración que marcan o camiño para que todas e todos nos unamos na loita a prol da igualdade. Ese onte era o labor da Rede de Mulleres Veciñais contra os Malos Tratos, a Asociación Cultural Entre Bambalinas de Moaña, foi o Pescamar Fútbol Sala Femenino, o IES Illa de Ons, o CIN da Guarda e o activismo de Carmen Lago, o que nos impulsaba co seu labor, determinación e exemplo cara a unha sociedade máis igualitaria. Hoxe sumamos a ese legado que nos inspira e do que estamos profundamente orgullosos. En materia de iniciativa social, a Cooperativa Morada Rosa de Vigo. Exemplo de traballo pola igualdade en materia de iniciativa social que ofrece espazos seguros para as mulleres e a Fundación Érguete Integración, por o seu compromiso coa integración. En materia de cultura, a Asociación Cívico-Cultural Xiria de Cangas, pola súa promoción de actividades cívicas e culturais, así como a Asociación de Teatro
Compañía Caracol de Cambados. En materia deportiva, o Traviesas Hockey Club, recoñecido polo Consello Superior de Deportes como entidade de excepcional interese público, e tamén a Asociación Libélulas BCS de Pontevedra. Comproveino de primeira man o que é ir no barco, pero sobre todo puiden ver como é o exemplo de como facer equipo para loitar contra o cancro de mama. En materia educativa, o CEIP Rosalía de Castro de Vilagarcía e o CEIP plurilingüe de Domaio Moaña, exemplos de concienciación de igualdade desde as idades máis temperás, e merecen unha distinción honorífica o Centro Penitenciario da Lama, polo programa de radio Ellas Improvisan, e os concellos de Marín e Silleda polas políticas en igualdade de xénero. E non é a primeira vez que me escoitades dicir que vivimos nunha provincia extraordinaria chea de xente extraordinaria. Pero é que o voso labor, o voso compromiso e a vosa sensibilidade non deixan de demostrarlo. E se foi o voso traballo o que fixo que creáramos estes primeiros premios Boas Prácticas da Igualdade, pois é a vosa vocación o que nos impulsa a seguir mantendos, con 80 candidaturas presentadas xa nestes 2 primeiros anos. O voso é un traballo diario. E nós, a Deputación de Pontevedra, seguimos o voso exemplo cando nos sumamos aos actos reivindicativos do 25N cunha mochila chea de iniciativas que realizamos non só durante o mes de novembro, senón todo o ano, entre os que sobresaen actividades nos centros escolares, novos episodios do programa Aquí faltan páxinas para dar visibilidade a mulleres que son referentes da historia recente ou unha nova edición da Cátedra de Feminismo, pero que ademais seguimos impulsando iniciativas para concienciar sobre a igualdade, como o certame escolar Ti que pensas da igualdade, reforzamos programas de éxito como Mulleres no Foco ou Mulleres que opinan e impulsamos investimentos cando no orzamento que entrará en vigor o 1 de xaneiro de 2026 a partida en igualdade se incrementa en máis dun 6%. Queridas amigas e amigos, para acadar unha sociedade igualitaria de xeito pleno e real é unha misión global. É un reto que nos atinxe a todos. Empresas públicas, privadas, administracións públicas, particulares, adultos, menores. E cinguir ese camiño a unha área determinada dun goberno, ou a unha administración, ou a un alto cargo político, é unha equivocación. A meta da igualdade chegaremos só se todos temos claro cal é o destino. E con exemplos como os que hoxe recoñecemos, e vos recoñecemos aquí xustamente, e todos os que recoñeceremos no futuro, eu estou convencido de que algún día estes premios, estou convencido que será máis pronto que tarde, deixarán de ter sentido. Máis nada, moitas grazas. Moitas grazas, presidente, polas túas palabras e pola visión compartida dun futuro máis igualitario e máis humano. E chegamos, así, ao final deste acto no que compartimos historias que inspiran, proxectos que transforman e persoas que fan da igualdade un compromiso real. Agradecemos a todas e a todos os premiados o seu exemplo e tamén as autoridades que están hoxe aquí connosco, a Carolina Lugo, que leva dende o inicio do acto coa interpretación de signos, e o público que nos acompañades todos aquí nesta celebración colectiva. Tamén aos que nos siguen desde YouTube, que se está retransmitindo en directo, e os que o van a ver mañán e pasado mañán tamén. Pero antes de poñer punto e seguido, porque a igualdade non ten punto e final, imos facelo da mellor maneira posible, porque, como toda boa historia, tamén esta merece un final con música. MJ Pérez,
Ninguén, e hai de min, pon o broche de ouro a esta noite. Aproveitar este momento de afinar para dicirvos hola e dicirvos que estou moi contenta e agradecida de estar hoxe aquí compartindo esta nota musical con vos para este acto tan fermoso. Así que moitísimas grazas. Antes de sequera poder falar xa tiña excusas para xulgarnos. Antes de volvelo a intentar xa convidaban a retirarnos. Agora que non somos nada, podemos selo todo. E agora que non son ninguén, podo ser o que sempre soñei ser así. Podo dicir que non teño nada que demostrarlle a ninguén. Sobrevivirei aínda os soños no lixo, aínda coa cabeza pisada. Inventarei outras historias para volver comenzar e poder voar longe de aquí. Agora que non somos nada, podemos selo todo. E agora que eu non son ninguén, podo ser o que sempre soñei ser así. Podo dicir que non teño nada que demostrarlle a ninguén. E agora para despedirnos, este tema que é así un pouco bailongo, non vos vou dicir que vos poñades a bailar, pero que me acompañedes con palmas. Así que, nada, moitísimas grazas.
a min. Arriba, ay, qué mala cabeza. Mira a ti que son pésima estratega. Creo que ao final conseguí que non teñas nada por descubrir. E así eu vou cantando e ti vas marcando o ritmo e este baile non ten fin. Que a túa man eu ando e nos teus ollos confío. E que máis podo pedir? Mas mira, non te confíes, que nada é o que parece, que un xogo ao despiste e co misterio da man. Mas ti abriche la porta, quen puidera ser inmune e non ter nada na alma que se puidera roubar, que se puidera roubar, que se puidera roubar, que se puidera roubar. Ai, ai, que sí, que agora xa tes ti toda a vantaxe, que xa me perdín nesta viaxe, me perdín en ti. E así eu vou cantando e ti vas marcando o ritmo e este baile non ten fin. Que a túa man eu ando e nos teus ollos confío. E que máis podo pedir? E ao final ti venciches e eu quedei desarmada. Derrubache la muralla e o misterio quebrou, porque abriche la porta, quen puidera ser inmune e non ter nada na alma que se puidera roubar, que se puidera roubar, que se puidera roubar, ai, que se puidera roubar. Adas. Bravo, moitas grazas, doña Jota. Pouco máis, moitas gracias por acompañarnos nesta segunda edición dos Premios Boas Prácticas en Igualdade da Deputación de Pontevedra. Convidamos a todas as persoas premiadas a que vos acheguedes para facer unha foto de familia e para compartir abaixo no vestíbulo un pequeno ágape. E antes de rematar, eu quería decir unha cousa, é que a igualdade se construe entre todas e todos, día a día, con emoción, compromiso e esperanza. E cada proxecto premiado aquí esta noite é unha proba diso. Boas noites e vémonos ano que ven. Chasing tails
stars.